O home que máis me decepcionou na miña vida nese sentido, non? No, ao final, darte conta que era un misóxino, un macho común, evolucionado por idade. E isto é que, a ver, é que hai cousas que me dei conta hai poucos anos de que hai homes que superficialmente colleron moi ben o discurso, sí, e incluso entenderon o patriarcado, en vez de facerse mellores, úsano para ser misóxino premium plus. Premium plus. Desde unha auténtica victimización. É dicir, eu entendín o patriarcado, eu entendín como isto funciona, eu escoitei os discursos feministas, eu isto agora podo usar. Eu podo soster o teu discurso feminista, podo interactuar contigo porque teño certo dominio del, e eu isto vouno usar para facerche creer que eu son diferente. E cona que és diferente. És peor. Entendes? És peor. Claro que és diferente.